Ola, que tal? Collo eu relevos tras o paso de Álvaro Veiga por aquí, por estes estudios. Agora, pois, comezamos con tempo de entrevista. Vamos falar das pantallas, dos teléfonos móviles. Pois para as familias, o móvil é un motivo de preocupación, sobre todo cando falamos dos adolescentes, dos riscos, das oportunidades que teñen a era digital, as pantallas, os teléfonos. Para falar de todo isto, pois temos con nós aquí nos nosos estudos a Esther Martínez, que é a presidenta de FAMPA Compostela, porque FAMPA Compostela, en colaboración con AMPAs Galegas, organiza unha xornada para este sábado 25 que se vai celebrar na Facultade de Filoloxía, que se chama Móviles con sentido, acompañar e educar a adolescencia no seu uso. É un encontro aberto, de balde, que ten aberta a inscripción para todas as familias e profesionais interesados, que ten un programa moi completo e moi multidisciplinar. Que tal? Moi bo día, Esther. Benvida aos nosos estudios. Hola, bo día. Moitas gracias. Bueno, falaba eu desta xornada que se vai celebrar este sábado na Facultade de Filoloxía. Vos en FAMPA Compostela aglutinades a 80 AMPAs de Compostela e da nosa contorna, é dicir, que tedes unha ampla representatividade de centros de educación pública, todos? Todos, por suposto. E vos, pois, vistis esta necesidade que temos as familias, as nais e os pais, pois, de acompañar os adolescentes no uso do teléfono móvil. Sí, efectivamente, a preocupación sobre os móviles e as posibilidades e os riscos que teñen non é unha preocupación nova entre as nais e pais, porque efectivamente o teléfono móvil leva moitos anos con nós, pero sí que detectamos que especialmente no curso pasado había pois bastante alarma sobre o seu uso vinculado sobre todo a cuestións que teñen que ver co acceso á pornografía ou co acceso a noticias falsas e tamén un pouco misturado, aínda que non é o mesmo, pois co tema do uso de pantallas asociado ao uso que se fai nas aulas, non? Esta certa alarma que nos transmitiron as AMPAs e as AMPAs ya transmitiron a súa vez as familias, pois nos puso un pouco tamén a traballar sobre o tema, pensando que, dado que era unha preocupación das familias, pois deberíamos dar unha certa resposta e poñer en marcha algunha acción na que darlles a oportunidade de escoitar a profesionais e a expertos e expertas, non? Que é sempre o punto de vista que nos gusta ter sobre os distintos problemas e temas educativos. Todos son complexos, pero tamén é certo que deles hai profesionais que saben e os que hai que escoitar para tomar como referencia, non? Porque esa temida pregunta de mamá, papá, cando me vas dar o móvil? A que idade máis ou menos se está a producir? A partir dos 12, 13 anos, antes, despois? Bueno, polo que nos estamos detectando, antes era cando se chegaba ao instituto, ese paso de primaria a secundaria, entón sería os 12, pero agora, bueno, parece ser que antes, que os nenos e nenas aos 10 anos moitos xa teñen o seu propio dispositivo móvil, non? En todo caso, nos queríamos que o debate fora máis alá e non se centrara en algo, digamos que tan específico como a que idade debe telo, porque entendemos que a cuestión é máis complexa e as cuestións complexas non teñen respostas tan simples, non? Cada circunstancia familiar, cada neno, cada nena é diferente, ten un desenvolvemento distinto, unha capacidade de autorregulación distinto, un modelo familiar distinto, e entón, bueno, o que esperamos é que en estas xornadas, escoitando os profesionais, tamén comprendan que significan tamén as novas tecnoloxías e os dispositivos móviles para os adolescentes, para eles teñen pois son un instrumento diferente probablemente que os adultos, porque intermedian moito nas súas relacións e entón, pois dar pistas para que cada familia poda tomar as súas decisións. Acompañar un pouco, pois, tamén dende o diálogo e dende a confianza, non? As familias aos adolescentes. Ben, este sábado, como dicíamos, vai ter lugar esta xornada na Facultade de Filoloxía, Móviles con sentido.
Quenes van participar nesta xornada e como vai estar estruturada? Mira, a xornada empeza ás 10 coa inauguración, está dividida como en dous bloques, non? Ás 10:15 empezará a conferencia Ser en Internet, adolescentes e vínculos na era digital, que vai a impartir Ricardo Fandiño. Ricardo Fandiño é psicólogo do Departamento de Psicoloxía Evolutiva e da Educación da USC e ademais é o coordinador xeral de ASEIA, que é a Asociación para a Saúde Emocional da Infancia e da Adolescencia. É un experto en adolescencia e é a conferencia que entendemos que enmarca o que é despois adentrarnos ou centrarnos máis tamén na temática do uso dos móviles, non, para entender as relacións na adolescencia. E despois dunha pausa onde poderemos tomarnos un cafeciño e falar as persoas que asistamos un pouco de forma informal, teremos ás 12 unha mesa redonda na que van a participar tres representantes de tres institucións que entendemos que teñen moito que decir, non? O Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia, vai a estar a súa presidenta, que é Sonia González Rodríguez, o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, que va a estar Belén Montesa representando, e a Asociación para a Saúde Emocional da Infancia e Adolescencia SEIA, que vai a estar a súa presidenta, que é Concepción Estévez. Entón, bueno, pois é unha mesa redonda na que teremos oportunidade de escoitar a estes tres especialistas e intercambiar despois con eles, pois as persoas que asistamos, pois un diálogo para, bueno, afondar un pouco no que máis nos preocupa, non? Un enfoque moi multidisciplinar, non? Temos psicoloxía, educación social e saúde emocional. Que importante estes tres piares, non, pois para acompañar aos adolescentes nese uso dos teléfonos móviles e as pantallas. Claro, efectivamente, esa é a perspectiva desde que enfocamos nos aos problemas educativos os que se enfrentan as nais e pais, non? Que sempre os houbo e que sempre son complexos. Entón, pois requiren tamén esta mirada de educar, de enseñar e de ser capaces de non situarnos en un plano estrictamente de castigo ou de restricción, sino de aprender certas ferramentas para poder estar aí ao lado, non? O acceso aos móviles vai a ocurrir antes ou despois, sexan deles ou sexan do amigo ou do compañeiro do autobús ou do veciño. Entón, antes que, bueno, pois esa pauta fácil quizá que sea evitalo, mellor preparalo, educalo e acompañalo, non, en ese proceso. Aunque realmente, claro, entendemos que as nais e pais cause un certo temor, porque as tecnoloxías van moi deprisa e non son as que usamos nós ou non as usan como as usamos nós, non? Claro. Esta xornada comeza ás 10 da mañá, sí. Creo. Ten actualmente aberta o prazo de inscripción. Todas as familias que se queiran apuntar poden facelo. Sí, por suposto, pode apuntarse quen queira. Na nosa página web de Fampa Compostela e nas nosas redes sociais está a información da xornada e o acceso ao formulario e de balde. Ademais, hai un servizo de ludoteca para quen precise ou quera levar os cativos e cativas de 3 a 12 anos e poderán ser, bueno, pues estarán ali atendidos, cuidados e custodiados para que poidan, bueno, pues participar da xornada. Entón, pues invitamos a todas as persoas que teñan ese tempo, que tamén entendemos que ás veces é limitado, para asistir e para escoitar e para preguntar, non? Para aproveitar a presencia destes profesionais e sacarlles partido, non? Cales son, Esther, as preocupacións que vos trasladan, bueno, xa falabas un pouco delas, as familias, todas esas AMPAs que constitúen a vosa federación, que son 80 de Santiago de toda a contorna. Cales son as preocupacións, as maiores preocupacións das familias sobre a era digital, as oportunidades e riscos que ten? A ver, unha das preocupacións que está sobre a mesa é o acceso á pornografía como digamos que o vehículo de educación, entre comillas, afectivo sexual que teñen, non? E que cada vez o acceso é máis temprano, é unha preocupación importante, ou incluso, pois claro, o acceso
a modelos ou a referentes que non son os que nos gustaría para os nosos fillos e fillas, non? Modelos machistas, modelos xenófobos, modelos con unos valores que non son os que queremos transmitir. E tamén é certo que nos últimos tempos o acceso a noticias falsas, a perspectivas da realidade social e da realidade natural, incluso que son falsas, que non teñen en conta a comunidade científica e, que existiron desde fai tempo, pero que agora, claro, están ao acceso dun teléfono. Entón, iso tamén preocupa as familias, non? Que buscan, ás veces, axuda e que tamén poñen a mirada no sistema educativo e en que se pode ofertar desde aí para dotar a este alumnado de ferramentas para facer un uso responsable, non? Eu pondría o acento en esa expresión, aprender a facer un uso responsable e crítico e aprender a usarlas progresivamente, pero con esta mirada. Sí, claro, que iba a dicir que actualmente os adolescentes por onde se informan é a través das redes sociais, sen dúbida. TikTok, Instagram, máis que os medios de comunicación tradicionais, e por aí ven gran parte dese acceso, como vendis, á pornografía, á desinformación, aos bulos, ás fake news. Claro, que pasa? Non podemos pretender agora que se pasen todos a ler o periódico, hai que ser realistas. O que temos que aprender é a darlle ferramentas para que eles saiban tamén facer unha lectura máis crítica da información que cae nas súas mans. Non non é un traballo doado, pero hai que empezar desde cativos a que saiban contrastar a información, ver de onde provén, buscar outras fontes máis fiables, e saber ter esa mirada crítica. Claro, ten un papel importante a escola porque o uso responsable das tecnoloxías e o desenvolver unha competencia digital crítica é un dos obxectivos que debe ter o sistema educativo, pero tamén hai que traballalo, non? Entón, o propio profesorado necesita formarse e tamén penso que o propio currículum que temos debería darlle máis cabida a esta competencia, non? Que se está traballando a veces dun xeito máis instrumental. Credes que dende os centros educativos debería haber máis alfabetización mediática para acompañar os adolescentes, a secundaria, a primaria, nese uso responsable das pantallas? Sí, en esa línea dunha alfabetización mediática ou dunha alfabetización digital crítica, non? Poñendo acento en saber facer unha lectura sabendo que o que temos diante, que grado de veracidade ten, como podo eu contrastalo, como están utilizando o uso que eu fago destas canles para ofrecerme o que eu demando, para mediar ou colarme, non? A información que as grandes corporacións queren que utilicemos, non? E iso todo hai que enseñalo. E tamén é certo que as familias necesitamos que nos den espacios de formación, porque as novas tecnoloxías tamén, sempre van a ir máis deprisa ca nós, non? Agora temos aí tamén a inteligencia artificial, non? Outro novo reto, e vai a ser o que ocorre. Entonces, máis alá de aprender a usalas, hai que aprender a desenvolver esa capacidade de autorregulación no seu uso, de capacidade de lectura crítica e de ter ferramentas para saber, unha vez que se usalas, que teña esa capacidade de dicir para isto a uso, para isto non a uso, ou eu decido non usalo, non? Ou usalo. E para formar adultos do presente e do futuro, non? Antes de que as tecnoloxías vayan máis, que van a ir máis deprisa, non? Non sei se dende algunha das AMPAs que compoñen a vosa federación houbo algún pacto de familias, como si que houbo no colexio La Salle, creo que foi, non? Que les propoñían que non o alumnado de primeiro da ESO que non tivera teléfono móvil. Non sei se na vosa federación houbo tamén algunha iniciativa deste tipo. Que non saibamos non, porque isto non é unha iniciativa dun AMPA. Quero decir, as decisións que se toman no marco da familia, como é cando eu lle compro a un fillo un móvil, como se lle compro unha moto ou se lle compro calquer outra cousa, é unha decisión do ámbito familiar. Entón, unha asociación de nais e pais non pode inmiscuirse en unha decisión familiar. O que pode é dar espazos no que falar e no que formarse, que é o que nós intentamos facer con estas xornadas, non? Entón, digamos que ese pacto
promovido polas AMPAs non o houbo porque as AMPAs non están nas nosas funcións que as familias pacten nada, porque repito, é unha decisión do ámbito familiar. O que ti pode ser, pois efectivamente, darles ferramentas ou formación ou información para que cada familia decida cando facelo. A ver, os pactos quizás sea desas medidas ou é desas medidas rápidas e simples ás veces, pero os problemas complexos non teñen respostas simples. Entón, eso non é unha solución. A decisión de comprar un móvil é unha decisión que ten que tomar unha familia xunto co seu preadolescente ou adolescente, sabendo, bueno, que eles van a ser un modelo para eses preadolescentes, poñendo unhas pautas, unhas normas, non? Compralo non quere decir compralo para facer o que che dé a gana, senón que efectivamente hai que saber establecer límites e facelo dunha forma progresiva, en función da madurez do noso propio fillo ou filla, non? Nos entendemos que en ese marco no que as familias deben tomar unha decisión. Despois, por suposto, é unha decisión libre se algunhas familias pactan entre elas, non? Pero digamos que eso non te vai a solucionar o momento en que o teu fillo ou tua filla teña un móvil, sesa o del, sesa dun amigo ou sesa de algún allegado, non? Pois para dotar as familias desas ferramentas para abordar todas esas necesidades que temos as familias esta xornada deste sábado 25 de outubro na Facultade de Filoloxía. Recordamos que está aberta a inscripción, que todas as persoas, todas as familias que irán participar poden facelo a través da páxina web de Fampa Compostela e que haberá servizo de conciliación para todas as familias que así o precisen. Pois moitísimas grazas, Esther. Non sei se queres añadir algunha cousiña máis ou para animar a todas as persoas que queiran que se acheguen a esta xornada. Pois nada, que se animen a asistir, que vai a ser unha xornada moi interesante e moi productiva e ademais non vamos a organizar tampouco unha cada mes, quero dicir, hai que coller a oportunidade e estar ali. Entón, animo a todo o mundo que teña certa inquedanza ou interese por esa temática que se achega a Facultade de Filoloxía. Pois Esther Martínez, presidenta de Fampa Compostela, moitísimas grazas por achegarte aos estudios de Radio Líder Santiago para achegarnos esta xornada. Gracias a vos. Gracias.